Acabamos de coller esta mostra de auga aquí no nacemento do Rato, na Garaballa, onde levamos xa dende o BNG denunciando dende hai varios anos que ese pozo de tormentas que temos aquí a escasos 30 metros pois sigue vertendo augas residuais directamente ao propio nacemento do río. Levámoslo varias veces á comisión e ao final a única solución que tivemos foi ter que denunciar directamente ao Seprona. Ao final, unha vez aberto ese trámite de expediente sancionador, a Confederación Hidrográfica dixo que isto era responsabilidade do propio Concello de Lugo. Por iso imos levar ao Pleno Municipal para pedirlle que dunha vez o Goberno Municipal se poña as pilas e lle dé solución a esta situación que, como vemos, está a contaminar un dos ríos que envolven a nosa cidade. Contaminaríamos o propio salón de plenos, pero se alguén lle quere botar un cheiro, tamén lle deixo, non? Que, dende logo, é bastante desagradable. Agora chega xa de andar con enredos neste asunto e compre dar unha solución inmediata. Os veciños e veciñas que viven ali non poden seguir aguantando esta situación e ademais temos un dos grandes patrimonios naturais que temos nesta cidade como é o río Rato e o río Rato baixa constantemente contaminado porque non se é capaz de darlle solución a este tanque de tormentas que temos ali e que, como dicía, verte miles de litros de augas fecais cada día.